Hoxe veu unha ambulancia dando a nota e por un momento pensei que viña a por min, a recollerme. Pero non, xa non son o de antes. Agora teño bombonas de oxígeno na miña cama, dormindo ao meu lado. E teño bombas ansiolíticas que estopan na miña bañeira feita a miña medida. E reláxome tanto que domino os baixóns de tensión. E permítome poñerme Pinocho. E deixome levar tanto, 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 tanto. E deixome levar tanto que me corro. Despois límpome, non vai a ser.